É unha loita constante no día a día, xa non é as nosas patoloxías ou o que teñamos nós, é o día a día, as dificultades que che pon as situacións. Hai que reivindicar moito os dereitos hoxe en día. Parece que non, pero creo que a sociedade ainda estamos moi cegos, no sentido de que non se ven as cousas hasta que ao mellor te seitas nunha cadeira ou non podes. Eu me consideraba unha persona empática e agora reconozco que non era o suficiente empática. Estou nesta situación desde fai 3 anos e vexo que hai moito que arreglar. E non me quero imaginar a xente que loita por isto desde que nace, porque é constante. Non só nós, o noso entorno, a nosa familia tamén o pasa mal, é dicir, hai moito que amañar pero, bueno, pouquiño a pouco a ver se se van conseguindo cousas. Eu vivo nunha cidade costeira, da Costa de Lugo, e vexo que fanse, pois, zonas azuis nas que non temos acceso ás aceiras. Eu dependo moito de médicos, dependo de rehabilitadores, dependo de centros nos que non podes subir nun ascensor, nunha plataforma, porque non che colle a silla que, por exemplo, a min ponme a Seguridade Social. Entón, se supón que as medidas, pois poder asistir a unha consulta médica, e hai zonas que non o ves hasta que te sentas. Tuve a sorte de coñecer, de vir a Kogami, que mo dixeron no ULA, a primeiro ingreso que tuve. Fun reticente, tardei en vir, pero unha vez viñen, atopeime con este servicio que me abriron as portas. Eu non sabía que era unha AP, a verdade, pensei que me iban poñer un secretario para escribir ou algo así. Non tiña conocimento de que era unha AP. Claro, abrir as portas, porque para min é moi importante na casa a parte do baño, a parte de moitas cousas que non sabes, empezas de cero. Entonces, aquí abríronse moitas portas e agora a miña calidade de vida, gracias a Kogami, é moito mellor. Me axudaron tamén desde o departamento que teñen xurídico, con cousiñas legales que eu, claro, non sabes o que necesitas, non sabes hasta onde poden chegar as cousas. Son profesora de secundaria bacharelato e noto que nas aulas non hai adaptacións, nos baños tampouco, non se permite o acceso a miña asistente personal aos centros, moitas tesituras. Non nos poden quitar os dereitos que temos, non nos poden quitar a igualdade. Quero estar en igualdade de condicións que unha persona que vai ao meu traballo está dando clase, porque non podemos ser docentes. Non quero ser a día de antes, son unha persona distinta, pero sí ter as condicións, a igualdade, estar en igualdade de condicións, estar nos dereitos, somos iguales, eu considero-me igual que a día de antes. Kogami, 35 anos avanzando contigo.